Así foi como rematou este camión despois de tentar apartarlle a un coche que viña en sentido contrario. Sucedeu hoxe a media tarde na parroquia da Dá en Chantada. O camión, propiedade dunha empresa de transporte chantadina, ia cargado con 5.000 kilos de penso para repartir. A saída de vía produciuse xusto neste tramo, onde se estreita a estrada polo paso dun río. Foi cando o camión se encontrou cun coche e no intento de apartar para non chocar, o camión saíuse polo lado dereito. Ca sorte de caer xusto despois do río, polo que non houbo que lamentar ningún ferido. Solo os danos materiais que se puideron producir no vehículo, que cando o televinte estivo ali, estaba esperando por unha grúa para levantalo.